A proclama é para comer Lugo continúa a definir o estado da gastronomía da nosa provincia. A combinación dun produto excepcional coa innovación fai que as novas propostas dos cociñeiros lucenses atraen a centos de visitantes durante a celebración do concurso de tapas. O restaurante Colón, coa tapa A Vaca Mariña, alzouse co primeiro posto da votación popular. Era unha tapa de atún con morro de vaca e incorporaba un elemento técnico, digamos, que era o son, non? Que é un elemento que non solemos incorporar cando comemos, e neste caso facíamos un sonido a olas de mar que confundía un pouco ao cliente. Ao principio co sonido sabía chamar e ao final dabaste conta que sabía a morro de vaca. 47 locais serviron en 15 días máis de 36.000 tapas, 2.000 máis que o ano anterior. Pratos que supuxeron un volume de negocio de case 200.000 euros e que probaron padais chegados dos máis variados lugares. De Barcelona, Málaga, Granada, Madrid, Tenerife, Zaragoza, Burgos e tamén de Centro Europa e de Estados Unidos. Os gañadores dos premios do xurado técnico foron, en primeiro lugar, o restaurante Os Cachivaches con Bonito Ti, en segundo posto o Boy Roll do restaurante España e o xa nomeado Colón acadou o terceiro lugar coa súa Vaca Mariña. É un factor fundamental de desenvolvemento económico, un factor fundamental como punto de atracción de destinos de moita xente para a nosa cidade e, polo tanto, imprescindibles para o desenvolvemento e crecemento da cidade de Lugo. No acto sorteáronse agasallos para os consumidores que valoraron as tapas. Ceas, estancias e rutas, ademais dun cruceiro dunha semana para 2 persoas polo Mediterráneo e unha fin de semana en Roma, foron algunhas das cousas que algúns afortunados acadaron, ademais do prazer de probar o sabor da nosa terra.